Noite de inverno. Unha noite escura de frío inverno no bosque. Paseando eu só cunha lanterna, camiñei 2 quilómetros e atopeime cunha cabana. Antes de abrir a porta mirei para arriba e apareceu unha coruxa na árbore. Tiña moito medo, pero entrei na cabana e vin unha cabaza que falaba a partir das 12 da noite. Contaba contos de medo. Contoume un conto de medo e cando rematou, de súpeto, rodou polo chan, pero cando mirei para un espello, alí estaba, detrás miña. Desde ese día ninguén soubo máis de min. O tiburón. Miña nai, papá e eu. Estabamos na playa. De súpeto apareceu un tiburón que tiña sangre nos dentes. O tiburón quere comer a papá e mamá. E eu abrín a boca e comín o tiburón. Unha noite terrorífica. Nun hospital abandonado vivían varios zombis. Unha noite tenebrosa de tronos e lóstregos na que chovía moito, chegou ao hospital unha nena. Decidiu entrar porque era moi curiosa. Dentro atopouse cun zombi. A nena correu a agocharse debaixo dunha cama. Todo estaba en silencio, pero de súpeto á nena deulle un ataque de tose. O zombi escoitou o ruido e atrapouna. Agarrouna polos brazos e mordeuna no pescozo, arrincándolle un anaco de carne. O sangue brotaba a borbotóns. Os ruidos que se escoitaban dende dentro do hospital eran tan fortes e tan estranos que un garda de seguridade que pasaba por alí decidiu entrar para comprobar que estaba acontecendo. Atopou a nena nun recuncho sangrando. Pareceulle que estaba asustada e achegouse a ela para ver se podía axudala. Nese momento a nena saltou enriba del e intentou mordelo. O garda reaccionou rapidamente, sacando a súa pistola para disparar. Cando apretou o gatillo quedou abraiado, porque viu como a nena agarraba a bala coa súa man. Decidiu fuxir daquel lugar espantoso pedindo axuda. Cando conseguiu saír ao exterior, un lóstrego caeulle enriba da cabeza e morreu fulminado. Dende aquel día din que os turistas que pasaron por alí poden escoitar os berros da nena e do garda, e seica ninguén se atreveu xamais a entrar nese lugar. Había unha vez un cole moi especial. O cole dos monstruos. Estudaban bruxas, esqueletos e vampiros. Un día los vampiros non foron ao cole. Los monstruos preparáronse, foron a buscalos. Llegaron a un bosque. Vampiro. Sabes por que non foron ao cole? Están a tomar con sangue. Estrella con nube. Mmm, que rica! Ahora quentía. Cada ano, na mesma noite, os monstruos saen de seu cole. Tate pu. Alí agallaron. Por hai que correr, nosa mai, todo pode acontecer. Voan cabazas e falan morcegos, luces que bailan todas enriba do ceo. Corre castañas e un chomeciñeiro. Luces que bailan todas enriba do ceo.